El Depor rescató un punto muy valioso en el Molinón y encara las últimas 10 jornadas a 3 del liderato. Esto es Uno de 9, Unos de Nuevo, tu podcast de confianza, pero eso tú todavía no lo sabes. Hoy vamos a hacer una versión un poco más reducida porque mañana hay otro partido, hay jornada intersemanal, el Depor recibe al Córdoba, pero bueno, vamos a comentar primero un poquito el partido contra el Sporting, en el que Dani Barcia rescató un punto en el minuto 80, un punto muy valioso, y como siempre tengo conmigo a mis compañeros. Xurxo Gómez, ¿cómo estás? Muy buenas, ¿qué tal? Contento, optimista, ilusionado. Dios, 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 Sí, Dios, que Xurxo sí. está optimista e contento e ilusionado. Igual en 24 horas cambia a cousa, No, pero no, este es mi Xurxo favorito, este es el que tiene que estar. No como no tu nivel, por supuesto. Non creo que xa vayamos a ascender sí o sí, seguro, pero ben, vexo o equipo ben. Estáme gustando últimamente o que vexo. Non me gusta que teña que reaccionar sempre, porque ten que reaccionar sempre e encontrar eses puntos nos últimos minutos, pero vexo un equipo con capacidade de reacción precisamente e cun xogo que ahora estaba revisando partidos, primeiros 15 minutos moi bos, Luego despois baja un sufre un pouco. pouquiño, pero a segunda parte tamén moi boa. Muy buena, Entonces, sí. bueno. Xurxo Ben. tiene el fondo muy vacío porque está esperando a que yo le dé una cosa. Te la voy a dar ya, vale? Así Venga. mientras presento tú la Pero vas non colocando. teño como, bueno, ahora facemos. Vale, que es esta maravilla que nos hemos encontrado en redes sociales, o sea, necesitamos conocer al que ha creado esto. Si está viendo este podcast o alguien que le conozca lo está viendo, que se ponga en contacto con alguno de nosotros cuatro, por favor, Que porque necesitamos unha conocerlo. estampita Es una estampa de Diego Villares, Villares, ahora que entramos na Semana que Santa, pone todos son mejores que Villares hasta que toca ser mejor que Villares. O sea, en esto honor es ao oro. noso, no, ao noso capitán e ao noso xefe, en honor ao lema de Jorge Lema. Bueno, vete poniéndola. Ah, no, espera. Te doy esto si tú me das esto. No, eso va, eso Sí. después. No puedes ponértelas aún. Vale, pero hacemos change, si no, no me vale, ¿eh? Vale. Vale. No, pero Luego. Ah, Un no rato. definitivo, son tuyas. Vale, Un rato, un rato, un rato. Para ponérmelas un rato. Sí. Bueno, también tenemos hoy con nosotros a Bea No momento no que Rizado. salga o nombre de esa persona, me las pongo Y luego me son las tuyas, prestas. sí. Vale. Y yo te dejo eso, pero luego ya te buscas tú un fondo que lo quiero poner yo, Vale. ¿eh? Vale, venga. Bea, ¿qué tal estás? Chao. Déixovos a vos. Bea sigue con su fondo de sempre. Eu recuperei o meu fondo, gracias a Xurxo por Que non se la deixalo devolvió. caer mentras eu non estuven, pero Bueno, yo tengo una cosa nueva en el Pero fondo, que es la camiseta del liceo, que nos la han regalado. Vinieron el otro día a la redacción a celebrar la Copa del Rey con nosotros y nos la regalaron. No la voy a robar, para los que creen que la voy a robar, ¿vale? No, aquí va a estar siempre con nosotros. Sí. ¿Qué tal, Bea? ¿Cómo viste el partido tú? Bien, son optimista tamén, veño, bueno, sorprendida con Xurxo gratamente, pero tamén veño Sí. optimista, solo que empezo a levar un pouco mal esto de empezar sempre por detrás. Sí, y sobre todo que siempre estemos como rascando todos los puntos y todo en los minutos finales. Bueno, es a ver, eso infartante. ten un punto de Sí, bueno, de alegría, pero sí, hasta o minuto 80 ter esa angustia dentro empeza a non convencerme demasiado. Y también tenemos a Jorge Lema, que está aquí callado, en plan, ¿alguien me va a dejar entrar Buenas, que tal? o ya me No, quedo? eu veño xa pa avisarvos de que hai que cerrar. Veña, marchamos, se queredes. Bueno, Jorge, ¿tú, a ti te gusta esto de los goles en los minutos finales o...? Home, sí, sí, claro, sempre que sean a favor do Depor, gústame, pero bueno, sí, no, eu estou de acordo con Xurxo en que o equipo parece que está encontrando unha mellor maneira que se sobrepuxo ben, sobre todo ás baixas de Yeremay e de Mella, xa non solo no xogo, non, senón tamén a nivel anímico. O único que boto en falta, que eu creo que ao mellor pode que o vexamos nas últimas jornadas, é un pouco máis de estabilidade, un equipo máis estable, non? Que non sufra tanto cada vez que encaixa, porque está encaixando moi Que non cedo. encaixe tanto. Claro. Primeiro que non encaixe tanto, a poder ser, pero se encaixa, o sea, o equipo os vaivéns nos partidos cóstanlle moito. O outro día vímolo en Gijón e o outro día contra o Zaragoza vimos que un pequeno ajuste aí de David Navarro, o Depor na segunda parte costoulle como 15 minutos, 20 minutos reaccionar. Entonces esas cousas contra un rival de nivel pódenche pasar factura. Sí. Entonces, bueno, pero sí, o equipo gustoume. Hubo cambios en el once, entró Escudero, no estuvo Quagliata, entró Dani Barcia y Ricky entró en el centro del campo. ¿Te gustó el esquema? Bueno, tenemos partido ahora también, hay molestias, ya Non, va pesando la temporada. Non hai máis que mentir, non di máis que mentir a esos entrenadores, partido a partido, ya. Evidentemente, algún cambio é un pouco por rotación, por dar descanso. Loureiro, eu creo que si fose a final do playoff ou un partido Xogaría, que no que claro. poda ascender, xogaría seguro. Quagliata obviamente tamén, Quagliata viña con moita carga de partidos. De hecho, luego quita, perdón, a Villares en el descanso, que luego se supo que era porque también Está tocado do hombro, Sí. a ver si pode xogar contra o Córdoba. Ahí está la Si non estampita, que por cierto la has colocado bastante mal. Sí. Perdón. Sí. Bueno. O sea, está moi arriba como Villares, pero... Como no noso Power Ranking, está moi arriba. Power Ranking que hoxe non vai haber porque é versión pocket, pero aínda así comentaremos. Comentaremos un pouco las notas. Falando dos cambios, entendo os cambios. Que pasa? Que o equipo sin Quagliata perde moitísimo e máis sin un extremo esquerdo por diante, que xogaba Luismi, que non é eso, ni moitísimo menos. Loureiro pois dá esa seguridade que nalgún momento os centrales, os outros centrales pois non sempre teñen esa continuidade, ese suelo. E Riqui a min sí que me gustou, pero paréceme un equipo un pouquiño redundante. De feito, cando sale un centrocampista e mete outro dianteiro para volver a esa estrutura de un punta máis un segundo punta, neste caso dous puntas máis natos, aínda que Bil baixaba moito, pois o equipo creo que mellora moito, como mellorou tamén con Stoichkov nos días anteriores. Creo que este Deportivo ahora mismo sin Yeremay e sin Mella está máis cómodo con alguén preto dese dianteiro centro, que viña sendo Stoichkov. Como Mulattieri máis Bil mellora moito tamén, así que, bueno, vamos a ver que versión vemos contra o Córdoba. Y Dani Barcia, que bueno, es verdad que le costó un poco entrar en el partido, no estuvo muy bien, llevaba 3 meses sin ser titular, Sí. Barcia es muchísimo, también por romper un poco una lanza a su favor, luego fue determinante al final, marcando ese gol del empate, también les marcó en la ida, Barcia, el gol de la victoria. Sí. ¿Cómo lo visteis vosotros a Dani? ¿Qué creéis que va a hacer Hidalgo? Porque hemos recuperado a Noubi, por cierto, que lo han conseguido que Bélgica lo deje volver. Entonces, claro, ahora la pregunta es que ahora están todos, ya. No sabemos cómo está Loureiro, pero vamos a intuir que ya estaba, o sea, entró en Sí, la convocatoria y todo, que bueno, que puede volver. Entonces, ¿qué hace ahora Hidalgo? Eu creo, estábamos falando antes, temos opinións encontradas. Sí, Eu creo que van cambiar, o sea, creo que van xogar Loureiro e Noubi. Sí, Que eu vuelva creo que eso. sí, son os dous centrales máis titulares pa Hidalgo ahora mismo. Noubi xogou 90 minutos, pero xogounos o viernes, o sea, Barcia e Comas xogáronos o sábado, así que por aí tampouco pode Sí, un pouco haber por moitas eso. cousas. Noubi ademais xa había xogo o sábado, o sea, Noubi tuvo moita máis recuperación que Barcia e Comas. Entonces eu máis alá de que Barcia marcara o gol e así, creo que neste Depor que aínda non acaba de ser estable, no que están cometendo errores que se pagan, creo que despois pode pasar calquera cousa, non? Pero que Comas e Barcia están máis cerca de cometer errores ahora mismo que Noubi e sobre todo Loureiro. Entonces eu creo que vai cambiar prácticamente toda a defensa. Salvando Chimo, porque además falando das rotacións, o outro día Chimo quitou no 60 ou así, non creo que solo fora para buscar o ataque, senón eu creo que foi tamén gestionar, porque Chimo vén de lesión, e creo que vai ser un Chimo, Noubi, Loureiro, Quagliata, que é un pouco o que nos imaginamos como a defensa titular. máis alá de que eso, outro día os últimos minutos de Barcia foron moi bons, o cal demostra Confianza. que o problema de Barcia non ten nada que ver cun tema futbolístico No, ou de vive a base de confianza. ou de nivel de xogo, vive a base de confianza, esa confianza ao mesmo tempo dálle a concentración, que eu creo que é o gran problema de Barcia, de estar metidos. O propio Hidalgo dixo o pau que lle dera ele a Noubi o día da Copa foi o tema ese, non? Cuando juegan concentrados son moi buenos. Sabes, claro, eso é un bo pau. Entonces eu creo que van volver, pero bueno, está ben ir sumando xente á causa porque ao mellor van facer falta pos últimos partidos. Sí, pero a pregunta é, Loureiro vai estar pa xogar mañá martes e pa volver a xogar o fin de semana? Eu creo que de martes. Creo que eso solo sabe o propio Loureiro, Claro. que casi nin os médicos, Eu nin os creo que fisios. De hecho, si el está nosotros pa ya facer pensábamos eso, que iba a sí que vai volver. ser o Tamén porque titular. ademais date cuenta que o de Loureiro, por exemplo, foi unha cuestión de tobillo, non? O sea, non é como cando é muscular. Yo creo que lo que está haciendo es no tampouco forzar ahora y Sí, y llegar probablemente. No, porque lo sabes que che mejor. vai facer falta. Claro, exacto, claro. ir salvando la situación y llegar Sí, lo mejor eu posible al creo tramo que final aí como Yeremay, que Sí, está un claro. pouco. Non sei, eu Bueno, xogou. Sí, pero bueno. Sí, eu penso que A mitad que Yeremay vai por xogou. aí. Sí, claro. Porque Bueno, está Un cuarto. sí, aínda lle Oye, falta, Mike. claro. Claro, xogou Yere. Falta que juegue Yeremay Pero ahora. bueno, pero sí, eu creo que vai ir por aí un pouco. Que este é o partido máis crítico, que ao final estábamos botando as cuentas ahora, veo máis eu que somos aquí calculadoras humanas, contando con dedos e todo, son 69 horas, Sí. desde que acabou o partido no Molinón hasta que empece o partido mañá. Córdoba 24 horas máis. Claro, o Córdoba Descanso. 24 horas Claro. máis e que 69 horas, é que non está nin o recomendado, hai unha recomendación por parte da Asociación de Sindicatos de Futbolistas nas que recomendan un mínimo de 72 horas. A ciencia tamén o fai, isto non é un invento dos futbolistas, No, a claro. ciencia recomenda que a recuperación total non empeza eso hasta ese tempo, e daquela vai haber cambios. Eu creo que vai haber cambios. Es que E aínda menos mal que viaxache aí ao Sí, que lado. non via, sí, Ya. sí, É dicir, sí, si claro. ves Supoño que será a excusa que porán tamén, que Sí, no, pode que ser, é un probable. desplazamiento corto e Xa, xogas dous sí, partidos ya, despois claro. na casa, pero Decía Jorge que lo hablábamos antes porque Xurxo y yo creemos que puede volver a entrar Barcia en el 11, aunque lo más Ah, coherente sería Noubi eu non Loureiro, contemplo. decimos que igual. É que eu o vin con tantísima confianza despois dese gol, foi outro futbolista totalmente diferente. Claro que, o sea, claro, ahora lo sientas, otros qué. Ya hasta el final. Claro, é que eu creo O sea, que ¿qué haces con igual Maradona? contra o Córdoba non, pero ahora mismo vendo o subidón que lle pegou ese gol, pareceríame un erro Xa, pero eu tendo en non conta aproveitar ese momento Pero de ti crees que- Barcia ti e non crees dar que- non Y sobre todo continuar aprovechando ahora que tienes continuar tanto confianza. Pero ti crees que eso che partidos. garantiza Claro. que Eu- Barcia vai a facer outro partido Sí. espectacular mañán? Home, no, por suposto que no, pero Eu tendo en conta a seguridade que lle genera no Viloureiro. Non digo xa contra o Córdoba, sino que creo que ahora mismo non podes recluir outra vez Yo a estoy Barcia no con banquillo Xurxo como tamén. cuarto central outros dous meses Yo máis. estoy con Xurxo tamén. Paréceme que no momento no que el atopou esa confianza, esas boas sensacións, ese sentirse importante, ese subidón anímico, ostra, vimos un central outra vez de categoría e que pasou de ser un central que eu, de feito, aquí un recoñezo, estaba facendo as notas durante o partido, claro. tiña suspenso. Era un Claro. partido, estaba sendo un partido moi Sí. malo Tiña de Sí, Barcia. claro, suspenso. las cosas como son, claro. Xa sí. tiña posto o Xa, 4. pero ti crees que o gol é un moito que enche o tanque de confianza, garantízache que vai a estar 90 minutos E xa non solo eso. Pero es que Sin estar cerca de eso es cometer invertir en tus, pero xa en non- tus xa non- canteranos, sí. o sea, en Sí, tus jugadores. Pero aquí o problema eu creo que é xa non é solo apostar por Barcia, porque se me estuverades dicindo que o tema é poñer a Barcia ou que siga Comas, probablemente eu non tuvera moita duda. O problema é pos a Barcia e non pos a Loureiro, que Hai unha terceira ecuación, que Chimo non está para xogar os 90 minutos é que non poñas a Chimo de inicio. Pero perdes é como e está Loureiro de lateral claro, dereito. ¿cómo solucionas esa? Con Alti, que ahora mismo é extremo sí ou sí. Claro, pero Non pero digo, aí non digo para Córdoba, digo Pero de cara a Loureiro tampouco futuro. es- Sí, home, mirando claro, a medio claro, plazo. de cara a futuro, sí, de cara a futuro sí, eu creo que Barcia non pode volver a pasar ao ostracismo, Exacto. pero eu creo que Claro. para este partido, para esta semana incluso, é que porque o que diste de facer o cambio aí con Chimo significa desfacer a solución que atopaches para resolver o de Mella. Sí. E Loureiro non vai facer, Loureiro non No es vai Chimo. facer o Bueno. que fai Chimo agora. Bueno. Eu non o vexo, eu creo que vai volver ao que funcionou. Outro día solventaron, Comas e Barcia demostraron que che poden solventar a papeleta un día se pode ser, pero eu creo que vai volver. Yo también creo que va a volver a lo Eu que creo que vai funcionó volver. porque hay, sobre todo porque hay dos partidos esta semana, pero la defensa yo creo que no va a ser la misma mañana y el sábado. Bueno, algo, a mí yo non me creo que algo va a extrañaría tocar. tampouco. A mí No non sé si es que igual Loureiro no está para mañana todavía. Y le Claro, dan un que Claro, margen bueno, más esa é a duda, aprovechando claro, claro, que esa é a duda, se aínda non ten ben o pé E ou o logo tobillo. tamén hai que Vamos a construir, plantar con hai que un construir Noubi, un Barcia. Me encanta. La Hai que full experience total. Dios. Sí, pero bueno, mira, cando xogaron A mí me concentrados. encantaría. Claro, é que, Sí, a ver, sí, é que sí, o sí, problema por é que Foi o un problema é que o ano Por pasado que eu tamén vin moito revisionismo histórico desto que hai, non? Porque bueno, aquí móntanse historias en redes sociales como que aquí era e xa mataches a Barcia por dous erros e outros moitas veces contestábanlle, no, pero é que se non o puxo nadie xa nestes anos por algo será. A xente olvidouse de que Barcia o ano pasado sale do equipo por problemas físicos, por dúas lesións importantes. Barcia estaba sendo probablemente un dos mellores cinco centrales de segunda división o seu primeiro ano, o seu primeiro ano no fútbol profesional, o sea que non era que no, Barcia está xogando ben, no. Do equipo, desde logo. Do equipo, bueno, do equipo era o mellor central, pero é que estaba sendo un central de moito nivel na categoría o ano pasado. Sale do equipo por lesións. Este ano sí que non tuvo ese nivel nunca máis que o partido do Sporting, eu creo que lle recordo, mira que xogou, que eu tiña na cabeza que xogara menos. No, a primeira pero parte, na primeira volta na primeira xogou, volta xoga na casi primeira todo. volta de titular casi todo, pero o único partido de Barcia que lle recordas de verdad é o partido contra o Sporting Bueno, o día do Atlético. Sí, home, sí, na Copa. Copa sí, claro, Sí. pero é que eso ao final na Copa é como todos La brillan excusa na de la Copa, claro. Bueno. Pero na Liga, no monótono, no aburrido, no día a día, no único partido que se lle recorda é o do Sporting. Entonces, bueno, se recuperas esa boa versión de Barcia, claro que oposita a ser titular, porque además faiche falta ese perfil. Sí, un central zurdo. Claro, estás tendo centrales que sacan o balón que están incómodos, Loureiro está incómodo, cando xogou Comas estaba incómodo aí, incluso Noubi cando xogou en Las Sí. Palmas estaba incómodo Moi tamén. mal. Entonces sí, pero bueno. Sí, eu imagino a Loureiro dicindo vamos, vamos. Pode. Por favor, vamos, por favor. Bueno, Sácame hoy de aquí. no vamos a hacer el Power Ranking, pero sí que vamos a comentar un poco las notas por encima, que así también hablamos un poco de cada uno Sí. y nos lleva eso también a hablar del partido. Vamos a empezar por Ferllo, que estuvo salvador ahí para evitar Guau, el tanto de Pablo Vázquez, pero, Pero. luego Hubo como le meten por su palo ahí Juan Otero. Dúas líneas de opinión. Golazo de Juan Otero No. No, lo que hay es y Lo que hay siempre son dos líneas de opinión blancas y negras en todo. O sea, Sí, no bueno. puede ser que... Es que no puede ser. Tanto con Barcia como con Fer, yo creo que ha sido una barbaridad estos días en las redes sociales. Eu creo que hai moita xente esperando A mí o el error de Ferllo pa pedir ou Pero para criticar o cambio. neste caso un error grotesco. Tremendísimo. A min paréceme un error. Pero como Sí, para que se ponga porque Germán Parreño primeiro- mañana. No, como para que se poña Germán Parreño Lo que pone mañana. la gente. Sabes cal é o problema? Pero sabes cal é o problema desa línea de pensamento? É que hai moita xente que ten moito medo a cambiar de opinión. Entonces hai moita xente que cando, como nós pensábamos cando cambiaron a Ferllo Pero nosotros non por lo pensábamos Parreño. por nivel, lo No, pensábamos no, claro, por coherencia, nos pensábamos, claro, nós pensábamolo, pero dunha vez vendo o resultado, ostras, a mí non se me ocurre, mira que Germán estaba facendo unha boa temporada, pero a mí non se me ocurre pensar que ahora mismo, ou polo menos eu non teño esa opinión de que o Depor estea perdendo con Ferllo. No, No, bueno, para No para cambio. Por eso. Eu claro creo que, o sea, tuvo Ferllo, No, eu creo que tuvo dous erros graves, non? Eu creo que o de Castellón Sí. o outro día, pa min paréceme erros graves. Máis grave este. Pero Este es sí, grave. este Porque máis, este moito máis porque velo ir. é un balón parado, claro. Claro. Sí. Pero aínda así, Ferllo estache dando moito máis, eu creo, moito máis do que che quita. Máis alá de que o outro día, a mí paréceme unha cantada, directamente, Sí, paréceme unha exacto. cantada. Pero Sí. a mí sobre todo paréceme unha cantada porque me parece como unha concatenación de errores grandes. O sea, non está ben colocado. A No. estirada Sí, tarda en quédaseme reaccionar, a medias. sí. Porque non a Tardas en ve, reaccionar. porque non a ve, porque está detrás da barreira, precisamente, porque está mal Claro. colocado. Está mal Todo empeza colocado. por esa mala colocación de me meto detrás da barrera para llegar al outro palo. No, mira, si a mete por enriba da barreira ou a escuadra Aplaudimos, contraria, claro. apláudese. Eu son moi talibán con esas cousas das faltas, eh. O sea, non soporto os porteiros con complejo de héroe nas faltas. E Quédate no teu sitio. E el pensa Se a pon por encima, eso, valo felicitar ao final do partido e dirlle, E el, pois como lle meteu ao propio quen xogou en Copa? Germán ou Ferllo? Germán. Germán, no? Germán. Como lle meteu ao propio Griezmann Sí, claro, a Germán claro, en punto, Copa. dices tú, Sí, claro. É un golazo, Claro. punto, aplaude, ninguén che vai dicir nada. Obviamente houbo críticas de non, se tenía que haber tirado. Imposible. Claro, claro. Pois neste caso igual, e eu creo que aparte de exceso de confianza de aínda que me poña aquí un poquiño Chego. máis no centro da portería, ao meu palo chego. No. Claro, porque ademais ni siquiera é unha falta destas cercanas, que moitas veces na frontal da área, pois Sí, non tes tempo. acórdome a de Lucas contra o Barça, non, no, o día do ascenso. Era unha falta moi cercana, era Lucas Pérez, o porteiro. E aínda así falamos sempre de que tes ese Astralaga fallou. Sí, é un erro, aínda así é un Sí, erro, pero pois bueno, imagínate neste caso. pode ter un pouco máis de Claro. justificación porque é moi cerca. A falta é moi lonxe como para ter que andar dando pasos. Non lle bota diante, Nah, a mí entra non, directa. Aprovechando que acabáis de mencionar a Lucas Pérez, Uy, salió aínda la non se noticia esta aínda non se semana de que confirmou, podría irse pero- al Cádiz, ¿eh? Sí, sí. O que estaría moi cerca de irse al Cádiz. Bueno, ojalá. Ojalá. É un, El Cádiz está aí Problemas, abajo. o Cádiz sí, en problemas. Sí, que aún... moitos problemas, eu creo Sí, que sí, sí. buscan non Sí. solo jerarquía dentro do campo, sino fora, porque ese vestuario debe ser un sin dios. E sobre todo volver a enganchar a xente o Exacto. da semana pasada con Ontiveros Bailongo aí no Claro, Despois da derrota. Lucas pode ter moitas Los cousas. jugadores de Caendo fútbol pueden sacachos. darse cuenta de que las ciudades son muy pequeñas y de que todo sale. O sea, por favor. Xa, e máis cando o teu equipo se está Xa non é Es que que dame a sensación que vete todo a casa sale. y emborráchate en tu casa. Dame a pero, tío, sensación de a que mí, dame a como sensación. aficionada, ver a mi equipo ahí abajo y haciendo lo que está haciendo. Saben de sobra y que vai salir, Dame- ese tipo de dame Les da igual. Dame a sensación, respeto, claro, quiero é que decir. A mí que salgan si ganan, que salgan lo que les dé la gana. Como si quieren salir todos los días. Pero si estás Pero así, ti ponte na en esa cabeza de situación. eres un futbolista que firmou un contrato de 5 anos, un contratazo, e levas todo o ano fora de forma. Máis alá de que esteas lesionado, levas todo o ano fora de forma. Que non Ti estaba crees, solo, Por que ti estás crees que che lesionado? interesa? Por que estás Claro, lesionado? ti crees que che molesta que te graven por aí? Debería, o sea, debería caerche a cara de vergonza. Que non estaba solo, pero non creo que fuera o además. caso. No, Pero bueno, claro, en claro. fin, non nos vamos a meter en ese jardín. Bueno, Ya nos hemos metido. que ojalá firme Que ojalá Lucas polo vaya Cádiz, bien, porque sí, sí, a verdad que é unha pena levar un ano sin ver É xogar que ademais, a Lucas. claro, Sí, que sí, está sí, ahora mismo Lucas? Está como nun limbo, non Sí. está retirado tampouco porque está buscando equipo e tal, pero tampouco xa é ano e pico Un ano. sin máis, Un ano. porque deixou o Depor en enero, bueno, tuvo no Co PSV, PSV non, pero xogou catro ratos, sí. entonces bueno, veremos. Bueno, le hemos dado un menos uno a Fer. Yo tengo que preguntar una cosa que yo no la sé. Esto luego se suma, ¿no? Al final. O sea, que decir, estas puntuacións las sumamos No. despois ou no? Estamos No, facendo no, así un pouco, o sea, non, Pero non tes así, non tes justo. nin que dicir as notas. A min non me fales que eu teño toc por non ter o power ranking hoxe. No, pero quiero decir, esto luego se puede añadir. Si Ferllo tiene un menos uno y contra el Córdoba tiene un 1, pues tiene un 0. ¿No? Ah, queres facer media? Claro, para que cuenten Paréceme ben, estas. paréceme Hombre, ben. si no. Vale. Paréceme Porque el ben. miércoles vamos a tener otro podcast, para que lo sepáis, Sí, sí, que sí. ya más largo, Ah, pues más de los nuestros. parece unha boa maneira de Bien, resolver. bien, mi toc, mi Claro, toc, para mi toc que- me lo agradece. Mi toc lo agradece. Xurxo vai empezar. Bueno, pues a Ferllo le hemos dado un menos uno y seguimos con Ximo Navarro. ¿Cómo visteis a Chimo? No lo vieron. No, Silencio peor, sepulcral. No, peor que contra o Zaragoza, un poquiño peor. Eu vino un pouquiño precipitado a nivel de meter centros, que supoño que sería un pouco de plan de partido tamén, de cando chegues con opción de centro, meto o balón á área, pero o propio Hidalgo dixo ao final do partido, bueno,. Teníamos, cuando encontrábamos la profundidad no ocupábamos bien el área, no teníamos forma de generar peligro aí. A mí o que máis me gusta é que se está entendendo moi ben con Alti, interpreta moi ben o xogo, cando Alti aparece dentro, el aparece fora, viceversa, fan movimientos complementarios. Creo que en defensa estivo ben, para min un partido suficiente de Chimo, Sí, obviamente tamén penalizado, entre comillas, porque o quita cedo e non coincide co mellor momento do equipo. Por cierto, Chimo Navarro que dijo esta semana que no le daban los partidos para renovar. Claro, media temporada ausente. Vamos a ver. Aí está. Vamos a ver, eu creo que ata que se defina un futuro un pouco o futuro do equipo, a categoría. A categoría Eu creo que vai está clara, depender moito. Eu creo que vai depender moito da categoría. Sí, desde logo. Eu creo que se o Depor non consigue o ascenso, A ver. ademais de ter que rescatar a Lucía. Eso non Ademais pode pasar. además que de ter que rescatar Eso a se puede Lucía. evitar, pa cortar. Eso non pode Pozo. pasar. Se o Depor, Que es no ascenso? Claro, que está se o Depor diciendo? non consigue o ascenso, eu creo que lle van a ofrecer a Chimo, creo que lle van a ofrecer a Chimo quedar sin ningunha duda. E ascendendo, non teño tan claro que o deixen ir, porque Eu sí. Sí, yo Eu creo sí. que sí. Eu creo que o planteamiento sería ese, ademais firmando a Altimira, xa o tes, porque Altimira é unha inversión de futuro, non é só para ahora, pero bueno, máis alá. O mellor noticia é que Chimo esperemos que poida xogar os 10 partidos que queden porque o nivel, o salto de nivel xa o falábamos a semana pasada, é tremendo. Sí. Tiene un 1, Chimo Navarro. Seguimos con Comas, Sí, que un un. Sí, tiene un 1. ¿No estás de acuerdo? Porque se foi No, sorprendido. no, porque non vi as notas, en serio, Ah, non pues me sí, non, tiene un eu púxenlle un cero. Un uno. Pues tú le diste un 1. Sí, claro. Yo también. Eu púxenlle un cero. Que ganamos. Suficiente. Gana 2 contra 1. 2 contra 1 gana Chimo. Y seguimos con Comas, que, a ver, volvió a cumplir. A mí me sigue sin transmitir mucha seguridad, pero está cumpliendo. A mí genérame cero confianza. Sí, a mí también. É que é como todo esa sensación de accidente a punto de suceder de Noubi, pero sin as cousas boas de Noubi. Ya. Entonces, eu vexo, sigo vendo demasiado Pero, timorato o sea, e tal. Sí, o que dis de Noubi, pero eu vexo que Noubi sí confía nas súas posibilidades. Demasiado. A veces demasiado. Sí, ya, pero Claro, claro, ese es el claro, problema. por eso. Pero Comas paréceme Yo todo o también contrario. confío en nuestras posibilidades de ascender y luego igual, ¿sabes? Sí, no sei, Pero eu vexo a Comas e digo, pero vamos a ver, Eu non sigo confía vendo- el, como vou confiar eu sigo vendo moi timorato. Sí, claro, eu creo que non lle dá, o sea, non dá collido esa confianza. Mira que ahora está xogando últimamente, está xogando máis e así, pero aínda así ten algúns flashes ou así, creo que vai moito un pouco coa marea do equipo, cando o equipo vai Sí, máis, el tamén Gustoume na segunda parte. Un pouco sí, máis, salvo claro, na de pero- Otero, claro. Casi fai un penalti. Que son cousas como E ten moitísimos problemas entre que se me entenda de movilidad, no momento no que o encara, no que ten que girar, é moi rígido. Vive no alambre, sí. Bueno, tiene un 0, un sólido 0, comas. Y Barcia, que bueno, ya hemos comentado un poco el partido de Barcia, tiene un 1, claramente un 1, porque marcó el Condicionado gol. polo gol, Claro, golazo. Sí. Lógico. Por certo, gracias Deportivismo desde aquí. O sea, de nada, De nada. de nada. Ah, es verdad, Podesme es verdad. dar as gracias Qué fuerte porque eso, eh. efectivamente o contragafe Picou. funcionou. Luismi, se vos fijades, Luismi dedica yo a Xur, sabes? Colle a cámara e Toma, Xurxo. Para sí, ti. Non sei se foi no periódico do viernes ou do Sí, creo que foi do bueno, jueves pa viernes, Bueno, sí, está na web, Al final está na web. obviamente, de feito, témolo aquí para metelo un momentiño. El Depor avanza pese a su balón parado. Isto é de antes do partido. Esto de antes do partido, Eso es sí. un datazo este. E Barcia dixo, No, fíjate, Levaba, era o único Era el equipo, único, eh. era o único equipo que non marcaba non a balón parado, sino de situación de centro e remate directo. Como Por gol do exemplo. outro día, que Como No gol será, do y no outro será día. por centro. Un gol limpo de Pizarra. Exacto, de Pizarra, porque Villares Increíble. marca de córner, pero Sí, é un rexeite do porteiro, o gol que marca Yeremay contra o Ceuta aquí Sí, en un Riazor saque en tamén un corto. saque medio en corto que el se gira, mete un Sí, centro chute sí, e tal. Non marcara de centro remate, de balón parado. Bueno, Bueno, Era o un dato é tremendo, o segundo gol de Muy cabeza fuerte, solo. sí. Sí. Bueno, segundo gol. Sí, marcou Hai que Mulattieri. recordar como foi o de Mulattieri, que ni siquiera foi de cabeza, foi exactamente, foi con nariz. Claro, é que ese é o tema, ese é o tema, claro. Bueno, pues ahí está Dani Barcia con un 1 y seguimos con Escudero, que bueno, de los pocos suspensos que tenemos en este partido. Igual de solo que Quagliata, pero no es Quagliata tampoco. É que eso. Faime pensar que, o sea, porque sabemos todos que é Mario, pero ahora mismo non sei, despois de Mario, non sei se haberá xogador máis insustituible no Non equipo hai. que Quagliata. Non, é que Visto como está Escudero ahora É mismo. que a miña opción eu tamén viña pensando, uf, que pasaría se Quagliata se lesiona? Alti. Meto a Chimo ou a Chimo ou Alti. Alti. Sí, Meto a Chimo Es que ou eu creo que Alti. Escudero ahora mismo é moi consciente de hasta onde chega e hasta Exacto, onde el xa o Claro, sabe. Claro. Entonces dice, pois mira,. Pa que vou meter a mau no lume si me vou Claro. queimar? No arriesgo. Claro. Entón perdes moitísimo. É un medio centro que xoga no lateral esquerdo. Sí, é, cortita e de Exacto, é un xogador que pé, ten e meto moi bo balóns en pé, largo. moi bo pé, pero que nun equipo no que xuntou moitísima xente por dentro, necesitas profundidade sí ou sí por fora, e estando el solo era como imposible. Non, quero dicir, non é solo culpa de Escudero. No, Se a no. Escudero non lle das un contexto propicio para brillar, é imposible que brille. Non o fixo, o equipo mellorou moitísimo con Quagliata, normal. Normal, eu non botaría aquí as culpas a Escudero nin moitísimo menos, simplemente que non lle dá para ser lateral profundo solo. Claro, claro. Bueno, pues tiene un -1 Escudero y Villares. Seguimos con nuestra estampita de Villares, que eso que fue... al principio pensábamos que sacrificaba el descanso, pero luego nos enteramos de que fue por... Porque tiña sentido o Ah. cambio, no? De Sí. necesito Sí. xente de arriba ou quito a Riqui ou quito a Villares. Tiña sentido incluso pensando no que falábamos antes da rotación, de o normal sería que deixaras a Villares no campo pa corregir de lado a lado, como falamos, como único medio centro, pero deixas a Riqui porque o martes hai outro partido. Ten e tal, máis pero bueno. pé. Claro, pero bueno, sí, a cuestión de hombro, a ver se pode, non ten moita pinta de que poida xogar, o Depor comunicaba onte, non? Que igual lle facían incluso Estaba pruebas. unhas pruebas, a ver, foi unha xogada, non sei se recordades, que ni siquiera é unha caída del, el está no suelo, pero é ao caerlle Cae un rival encima. encima, ao mellor mala postura, bueno, a ver se Sí, esperamos que non que estea o antes posible, claro, que estea o antes posible. Está de moda no Depor. Sí, nos están dando por Sí, saco está, las Clavículas, porque sí, recordamos sí. que no femenino hai dúas xogadoras recuperándose dunha rotura de clavícula. Hai que enseñarlle a caer a xente. Xa che digo. Dios mío, eh. Mella, Villares, Yeremay, Claro. son baixas Loureiro. sensibles. Claro. O sea, no son, pero quero dicir que nos están dando por No, por é saco un las momento. lesiones, Que eh. todos son mellores que Villares. Ata que toca ser mellor que Villares. Sí, aí a estampita. Bueno, tiene un sólido 0 Villares por esa primera parte y seguimos con Riqui. A mí me gustó mucho el partido de Riqui. A mí na segunda parte. A mí na primeira. Na primeira é que Sobrábame un dos dous. Claro. Ou el ou Villares. E na segunda sí que se viu que Dirigindo el desde a base. Dirigindo é mellor que Villares, o mellor o que perdes na corrección, pero dirigindo sí, o sea, a segunda parte de Riqui a mí paréceme moi boa. Boa, sí. De feito, démoslle un un, non? Un 1, sí. Bo partido de Sí, Riqui. dous partidos sin xogar. Levaba dous partidos sin xogar, exacto. Iba ao Molinón, que digamos que é un pouco o seu derbi, porque porque ao principio. Sí, el é de Oviedo e de feito gañou moitas veces no Molinón. Bueno, non puido conseguir, pero bo partido Sí, de joder, qué Riqui. rápido vamos hoy, a ver si vamos así siempre. No, non vamos tan rápido, de Venga, feito. venga. Digo, no, pero digo en el Power Ranking, tú eres la que nos liamos, que yo para pasar al siguiente me Dixemos cuesta fai, 2 horas. media hora que íbamos a intentar facer Venga, 30 seguimos. minutos. Altimira, le habéis bajado Non vamos. la nota a Altimira, yo le hubiera dado más, tiene un 1, lo siento. Siguiente. Siguiente. No, es verdad, yo le hubiera dado más, pero bueno, tiene un 1. A Me min parece tampouco que es el fichaje, vamos, sí, Altimira. claro. Hombre, sí, o sea, joder, una claro, locura. Sí, claro. Pero De feito, eu atrévome a dicir que é o mellor fichaje de invierno da Liga. Sí, probablemente. O sea, É probable. sí, así Da Liga, de toda a segunda división. Sin, bueno, De la Fuente está Está dando puntos, sí. Aí. Sí. Eu tamén ahora mismo estou moi do japonés de Las Palmas. Pero Sí. bueno. Miyashiro. Pero Un jugón, eh. Pero, fai gracia, pero Joder, pues su cumple, le podíamos haber comprado la camiseta. Podedes podedes comprar unha camiseta, eh. En fin. Sí, Bueno, tiene un 1, un uno. Está pa xogar de extremo está cumplindo Sí, ben. sí, está cumplindo ben, non é fácil. Bueno. Non hai maneira como os. Corramos un tupido velo. Ay, no puedo hablar la planta de Altimira. No, paso ao siguiente, mellor. Vale, tiene un 1 Altimira, Soriano. Mario Soriano tiene un pedazo de 3, loco. Tres. Sí, hijo, sí. Pero tres. ¿Te parece pouco? Pero tres, No. o sea, tres. Ahora sí é o que se fixo falamos. sorprendido. No, pero no, Porque o eu non sea, lle din un tres. Claro, é que tres, pero por no, por min a vos por Sí, eu non botei desta vez. Claro. Y Juanche no le contamos sus notas. No, a Juanche No, non botou. Pois eu dinlle Sí, un dous. votó, pero como ya habíamos hecho. ya, Botou, pues ya. pero sí. Un sólido tres. É como cando chegas a botar e a urna xa está pechada, mala suerte. Claro. Es que, a ver, a Mario en verdad le podemos poner un 3 fijo y ya Claro. nos olvidamos Claro, de él. Porque, Mario empeza no tres. Claro. Cumple 100 partidos, non te rías. Estas gafas vas poñelas ahora, Está ti. siendo un delirio este podcast. Si xa sabes que me poño as gafas no momento no que falamos Eres el dun xogador, Eres el, estás en tu dun xogador que contra o Córdoba vai cumplir e Lucía os lo recuerda en Deporte Campeón de Me hoy. robé a Xurxo. Delantero. 100 partidos consecutivos Qué xogados. locura, eh. Unha locura. Es una barbaridad. Porque De hai Liga. tantas cousas Non Que pueden pasar, non é claro. non. que poden pasar directas e indirectas. Claro. Una É locura. que é unha barbaridad absoluta. No, y jugando 100 partidos, muchísimo, xogando además. muchísimo e a xogando un ben. nivel excelso, Claro, o sea, ademais eso que non é Claro, non pero é un jugando non é un mucho, no es en plan porteiro, salgo, no, tal, o non é un sea, porteiro, non é un central, xogando que É unha onte barbaridade. revisábamos por report que fixo Lucía, 91% dos minutos. O sea, Es e non é unha 91% de 270 minutos, Pero- sabes? En dous clubes diferentes. 91%, La clave. 91%, Sigue hablando. O 91% dos Algo minutos tiene que de son Sí, algo ten que influir. 9.900 minutos. É unha locura. Es una barbaridad. No Eibar, no Depor. Y lo que le queda, a ver, eh. O sea, esperemos, pero Da Equipo. igual, ahora dicía Hidalgo despois do partido que está xa máis cómodo casi de medio centro ahora mismo. Sí. Bueno, é que o equipo está máis cómodo con el. Canto máis pasa o balón por Mario Soriano, mellor. E toma. Eu non podo Ya, yo tampoco. Sí, que ahora sí, sí. Ahora sí, ahora ya. Claro, porque yo no digo cosas tan interesantes como dices tú. Bueno, mellor ahora que as gafas sí. Dios. Claro. De repente, vamos, una resistencia De repente pulmonar. eres capaz de subir costas e todo. Uf, sí. Te filtro unos pases que flipas. Bueno, Sí, tiene un no, 3, Mario. No sé si uns no te dejamos cantos. acabar, perdón. No, xa está. Que eu dinlle un 2, pero vamos, que non vou discutir unha nota. Por ser humilde, doulle un dous, por ser humilde xa deixou que Iso fixera. como No, eu a Bil lle dou un un. Na primeira parte non me gustou No, non tanto estuvo. Sí, porque estuvo peor na porque o primeira equipo non contactou non con el. encontrou, claro. Aí entre No, además liñas. estaban como cos perfiles cambiados, Luismi máis el, Exacto. non? Así que non ten moito sentido eso, porque Mario xogando en campo contrario ten moito máis sentido para perfilarse no outro lado. Sobre todo se tes a Luismi no outro lado. Claro. No, Cambios e listo. en sí, Sí. o sea, de feito o Mario que empeza no Depor, ese falso extremo estaba aí, non? Aí. Facendo un pouco o que Onde veu xogou Luismi. O que veu, claro, o que viña facendo Yeremay, que despois fixo Yeremay o ano pasado un pouco. Entonces, pero bueno, no, pero Mario ten que xogar no centro do campo. Pois un 3 para Mario y seguimos justamente con Luismi Cruz. A min gustoume o partido de A min Luismi tamén. Tamén estou e vin A Luismi comentarios ao respecto de que non, máis aló de poñer ese moi bo centro a balón parado, puxo varios balóns máis. Yo creo que la gente lo dice porque se esperaba más de Luismi. Sí, para mí claro. también hace buen, o sea, también está bien ayer, pero yo creo pero que no la balón gente se parado, no esperaba balón parado más non de generas máis non cuando por llegó. Luismi. É que recordemos El que cando pon bons balóns. cando Luismi firma Esta vez, aquí, cando Sí. Luismi firma no Depor, no Bran, a xente volviuse Loca. loca, pero literalmente loca, que, ostras, a min parecíame que o Depor firmaba un moi bo xogador, pero eu sempre dixen, o sea, hai que ver os xogadores no seu contexto. O ano pasado foi o mellor xogador dun equipo que descendió De calle. sobradamente. Eu nesto sempre poño o exemplo dos escoltas da NBA que meten 40 puntos nos Washington Wizards, que é un dos peores equipos da última década. Pa que o pensedes. E nin sequera fixo moi boas cifras. E nin sequera simplemente fixo era un moi bo- xogador bonito. No, pero era un xogador moi bonito de ver e tal. Entonces, vale, Luismi nun equipo perdedor pode ser a estrella que brilla, hai que ver a Luismi, sabes? Sí, Non é capaz de marcar diferencia. precisamente comparando con Mario Soriano. Mario Soriano, además de todo o que está facendo a nivel de cantidad de números acumulados, Mario Soriano xogou playoffs co Eibar ese ano nun equipo que ganou moito, o ano pasado foi a brújula dun equipo que se salvou sobrado, e este ano está sendo o mellor futbolista dun equipo que está Que vai terceiro. A tres puntos do líder. Que está a tres puntos do líder. E eso é un futbolista que ademais de ser bonito é bo. O de Luismi aínda está. Bueno, é que Mario Soriano, e ahora me voy a lanzar á piscina, é top 3 Ahora, eh. xogadores Sí, home, sí. Da categoría. dos últimos 8 anos do Deportivo. Sí. Desde que descendeu, Sí, home, sí, desde home. que descendeu Sí. de primeira división, está Lucas Pérez e logo entre Carlitos Fernández, Sí. Pablo Marí, Mario Soriano. Sí. Vamos. Paréceme un escándalo. Claro, por eso. Entonces, E Luismi pois ten eso. Luismi, claro. E outro día o problema de Luismi eu creo que outro día é que ten dúas ou tres xogadas nas que o tiran como di Bea, Ai, é que a min ponme moi cando vén tensa. o vento. E non, é que non está Es chiquito, cómodo, é tío. que non está cómodo cando Tía, recibe. no, é floxísimo. Pero es Sí, petit. sí. O Sí, sea, e Mario tamén. necesita moi pouco pa irse ao suelo, é unha Sí. locura. Soplas e cae. Por Además- eso xoga por fora. E véselle que tampouco está non está Eu creo ahora, que tamén non é un está pouco que cómodo, non está non está en cómodo. confianza, o outro día fai unha conducción que volve a plantarse na área, pode tirar, pode resolver de calquera maneira e acábase facendo un lío porque seguro que quere colocar o balón pa esquerda pa poder darlle esa rosca, o sea, non está con confianza, pero bueno, a mí o outro día non me disgustou. Sí, de hecho tiene un 1, ¿eh? Le hemos puesto. Sí, A mí me gustoume parece entre liñas, sobre todo na segunda parte, moi ben. A mí también. Y por último de los titulares, Bil Nsongo. Por que me mirades? Non sei, Non quizás porque sei. estabas mirando unha bandeira de Non Camerún. sei, Estaba porque mirando- me obligaste a ponerle un 1. Estaba mirando xa pa Lucía ríndose. Yo le tenía un 0 puesto, o sea, le tenía un 0 y ve a mi lado, pues. Influyó en mi decisión. Eu? Me ¿No te pegó. acuerdas? Bea me pegó. Te dije, le voy a poner un cero y me dijiste, no. Pero si solo che puxen a pistola na cabeza. Y a mí me impones, ¿vale? Y le puse un 1. De hecho, es la nota que se le quedó a Eu Vilo, o sea que eu no tamén lle fuimos puxen solo un un. nosotras. Eu puxen un cero. Yo le hubiera puesto un 0 también. Lo siento. Non pasa nada. Bueno, 1, 1, 0, 0, media, 0,5, subimos para arriba. Uno, Pum. claro, a ver, evidentemente. Pa min sigue sendo o dianteiro titular. Ah, no, Hombre, vamos, sí, vamos, por claro, supuesto. eso sin Sí, ningunha duda. por O que pasa supuesto. que o outro día notouse, pero falámoslo antes tamén, o sea, sería injusto pedirlle a Bil que marcara diferencias. O sea, Claro, logo. Claro. Pa min está cumplindo co que se lle pide, probablemente incluso por encima da media, pero é que Bil non é un delantero dominante en segunda división, hoxe polo menos non o é. Claro. Entonces, Pa Eu que, tiña pa que ganas de hoxe ten que xogar. claro. Claro, efectivamente. É o que falábamos antes un pouco con Barcia, salvando as distancias de invertir en xogadores. No, por supuesto. Tiña ganas de velo con Bolatieri, deixou un pouco fría. Sí, bueno, eu non estaba aquí, eu quería velo A min gustou. Claro. con Mulattieri, eu quero velo con Mulattieri, pero co Deportivo sendo un equipo estable, non Exacto. tendo que buscar xa na segunda parte. Claro. A min paréceme que poden facer, que poden Sí, eu mezclar creo que ben, pero desde o plan de partido inicial, non como Claro. xa a desesperada, non sei. A mí sí que me gustou con Mulattieri. Creo que incluso baixou o apoio de máis Bil, que é algo que dicía Manuel Pablo moitas veces, Sí. no? Que lle insistía en que se sujetase un poquiño máis aos centrales, que non acudiese tanto a relacionarse co equipo. Gústalle moito eso, insisto, e creo que igual o fai de máis, pero está cómodo nese rol de ir ao apoio moito. Eu creo que o fai de máis porque está seguro facendo eso. Exacto. Entonces, claro, Ten que ir é o que dis ti, que lle vas pedir? No, Que claro. cumpla no seu, el sabe que neso cumple moi ben. Pa min o equipo xoga moito mellor con Bil desde logo. que do que estaba xogando con Eddahchouri, por exemplo. Sí. Entonces, incluso con esta versión de Mulattieri de titular, Sí, que foi moi poucas veces. probablemente. Pero Aprovechamos ya con Mulattieri, que entró en el descanso y tiene un 0, digo, porque ya lo estamos comentando. Ben. Sí, no. Bueno. Pa min cumpliu no rol ese de sujetar a centrales, foi máis un rol de beneficiar ao equipo porque tes a dous puntas que el brillar como tal. Pues un 0 para Mulattieri, un 1 para Bil, para tu tranquilidad, y un 0 para Mulattieri. De hecho, Bil no sé si subirá, a ver qué hace contra el Córdoba, pero puede subir Sí, puestos, desde logo, eso. Hombre, claro, porque le vas a puntuar todo, ¿no? Pode ser. Y seguimos A con ver si xoga, Quagliata. De titular. Sí, esa é outra. Claro, igual Antes de rota, pasar igual rota en punta. A Quagliata Claro. mellor rota, porque a exigencia, evidentemente, para un xogador Para que ven, está en segunda federación, Sí. cambia moito. Puede ser. Y seguimos con Quagliata y con Yeremay, que fueron los siguientes cambios. Quagliata muy bien, estuvo A mí me gustó. Bueno, es que Porque Estuvo ben comparativamente. Este Depor necesita a Quagliata, claro, exacto. Sí, claro, sí. Estuvo ben comparativamente, non fixo un partido extraordinario, No, pero obviamente o equipo Claro. foi moitísimo máis Sí, coherente xa solo, con el, claro. amenaza, Ya solo Solo la comparación. por dinámica e ritmo xa é outra cousa, sí. Y tiene un 1. Y Yeremay tiene un 0. Para A mí vosotros Yeremay tiene un preocúpame 0. tanto, chicos. Sí, para mí también. Pero genera muchísimo. genera falta do gol, Sí. que é a única Pero creo que non o encara regate que ninguna fai vez, porque una. Sí. O Se sea, nota tanto que non, Que non está está. ben. Sí, pero bueno, ahora polo tuvo menos tiempo, que entró en ahora el 60, ya ahora, jugó media horita. Ahora polo menos sabemos por qué é. Porque tampouco Xa, pero tampouco vimos a un Yeremay moi diferente do que o víamos nos últimos 4 meses e decíamos, que lle pasa? Ahora sabemos que é por un problema Vale. físico que entre nos outras cousas. que obviamente Seguro que hai sí, máis, sí, sí, Claro, que obviamente eu tamén creo que hai preocupa, máis, que sí. obviamente preocupa porque non sabemos cando vai estar ben da pubalgia, pero polo menos sabemos que Unha lesión puñetera é máis para un xogador que cambio sí, de que depende dirección, tanto de freno exacto, e aceleración. A explosividade hai varias xogadas que non se atreve a facer A encarar. o Sí, ou que nota tarda muchísimo. ou que tarda 2 segundos máis en decidir encarar e xa chega a axuda, pero bueno, nada, cuestión de recuperalo e que estea ben pas De todos últimas. os xeitos, cando entra, a mí outro día gustoume nese rol de aparezco entre liñas, paso, paso, genera moitísima dinámica de xogo, Sí. de circulación de balón, eso teno, obviamente. Bueno, ya solo porque Sí, los rivales están pendientes de él. Tamén. ya Tamén. con eso. Evidentemente, sigue apercibido. Sí, Sí, apercibido, sí, apercibido, sí, Pensei sí. que iba Eu tamén, buscar a amarilla. Ahora sorprendíome. a miña nova pedrada é Mañana. no viaja a Huesca. A Huesca. A Huesca. Encántame porque van pasando os partidos e vamos. Sí, sí, nos vamos Yo creo que se la van a elaborando teorías, sacar elaborando mañana. Creo que teorías. contra o Córdoba Yo creo que se la non van a sacar forza, mañana. Non a forza. Yo creo que sí. Eu creo que no. Bueno. Sí, a ver, é que sempre queremos que vai forzar no Claro, siguiente, sí, non Eu sí. creo No, que esta yo vez creo no. Pero xa é Elaborando porque xa van dúas que Pero non. aguantar Creemos hasta que el esta final. vez no. Mañá Yeremay recibirá Bueno. amarilla. Yo creo que sí, que se la van a sacar mañana. No sé. Eu creo que hai que limpiar, que ten que limpiar canto antes. E xa está, perder o partido que teña que perder e volver e aproveitar esa semana ou ese día máis extra de recuperación. Sí. Bueno, y los últimos cambios que ya fueron en el 80 casi fueron Patiño y Zaca. A mí los minutos, últimamente Patiño me están gustando mucho sus minutos. Sí, a mí Sí. Patiño cada vez me convence un poquiño máis. Sí. Teño ganas de velo titular, porque voy a mentir. Creo que además Sí, pero o problema que está tendo Patiño é que o seu mellor momento na temporada está coincidindo no que probablemente non te poidas permitir xogar con Patiño no centro do campo porque só está xogando con dous. Sí. Eu, por moito que lle estea de acordo con vos, en que nos últimos partidos sí que se veu de alguma maneira, eu non me imagino con este Dépor, esta estrutura, un Patiño alguén. Como moito Sobre todo porque non estás pa facer experimentos. No, alguén que se chama, ademais, Mario, porque ten que ser Mario. Alguén porque, exacto, non é alguén, é Mario. Patiño Mario, eso non o pode soster. Moi insostenible non é, non. Claro. En momentos puntuais sí, No. pero non. O sea, sí, home, a ver, claro, A mí o que me minuto 80 vas falta, perdendo, a mí sí, o que me pero falta é que non xogue todos os partidos. É o que me sorprende, que Patiño debería ser casi, Sí, que non casi, se xogan casi os un cambio Sí, sí. obligado, porque xogou este Sí. entrou na última ventana contra o Sporting cando ibas perdendo, Pero porque pero, viña sí. de non xogar nada contra o Zaragoza, viña de non xogar nada pero o día por anterior, qué? creo. Porque Patiño a min sígueme parecendo que casi o pon máis, Hidalgo pono máis casi máis pa gestionar o xogo e o resultado que cando necesita ganar. Porque cando Sí, necesita ganar pode o que está facendo é meter atacantes. Xa, pero é un xogador que fai que mellores con pelota. Sí, Fai que mellores con pelota. pero non nos, o sea, pero pa iso el non o considera, considera Xa. que Mario ten que ser, o sea, ten que ser Mario e meter xente por diante de Mario. Entonces é máis difícil aí, porque ademais o Depor chega sempre a eses minutos e está chegando ou por debaixo ou con Sí, marcador igualado. Claro, que tamén non axuda eso, que teñas que estar constantemente remontando, que é o que lle está pasando ao equipo Claro, últimamente. por eso. Bueno, y así se cierran las notas de hoy. Vamos a comentar un poco cómo está la clasificación, porque el Racing ayer Sí. perdió. Palma Perdió todo. otra vez, segunda derrota consecutiva. Un Racing con muchísimas bajas, 5 por convocatorias internacionales y 4 por lesión. Está el Racing tocao, estaba tocao, estaba Bueno, tocao. Pero volvió a había perder duda. El Almería le metió 5 a la Real B, no falla. Y el Málaga empató. Empataron Málaga, empató Castellón, perdió Las Palmas. Madre mía, cómo se Es que desinfló el Castellón. a semana pasada ganaron prácticamente todos menos o Racing de Santander e esta semana non ganou, Solo Almería. non ganou prácticamente ningún. E o Burgos, que se mete coloca aí. Ya. Leva o Sí, Burgos ojo el cinco Burgos. partidos sen encaixar. O Burgos. Ao límite ganou, pero Sí, Diredes, e de Sí. feito con unha salvada debaixo de palos de Grego Sierra a volea do porteiro do Valladolid Acebes. O Burgos é o termómetro da segunda división. Está Que o Burgos estea aí é todo o que necesitades saber para saber que a segunda división deste ano, o nivel medio, Baixou un poquiño máis. baixou. Sí, hombre. Baixou. Bueno, apretadísima la zona Sí, alta, sí. un punto del Almería, un punto del Racing, volverá a el Depor a pechofriar o 3. A min o Racing transmíteme moi boa vibra. Que sí. Sí, Buf, es que son, o sea, les gusta tanto pechofriar al final, macho. a min Eu quero transmíteme creer que, o sea, moi quero creer, boa no. vibra. Yo creo que el Racing va a Pero perder este creo que finde, pero aprendieron. luego, o sea, mañana, ¿cuándo juega? El miércoles. Contra o Sporting, no. Pero Sporting. luego ya no, o sea, no va a fallar. Contra o el Sporting Racing. teñen, van volver a ter Yo creo baixas que este tamén, y non el sei se siguiente aún recuperan van a flanear un poco, pero yo creo que luego ya no, no se van a A ver, que estamos Tanto. falando de ir a Zaragoza con todo o que se xoga a Zaragoza sin Bueno, Zaragoza, casi un equipo jugadores, un Zaragoza, claro, un Zaragoza o sea. que ademais está aí abaixo, pero ven de ganar Boa Almería na dinámica. casa, vir a Riazor e facer un partido máis Máis que El digno. Zaragoza que digno. está a un punto, creo, a tres, A tres, a tres de salir. A tres do O sea, Valladolid. el Zaragoza con la temporada que lleva está a tres de salir de ojo Valladolid. Ollo, a min buf, dáme unha mala vibra o Valladolid. Ten Sí. moi mala pinta, eh. Ten unha mala pinta Porque ademais de que é eso, se cola. outro Sí. día vas a 0-0 e métenche o gol 93, Ten con unha todo o lío malísima que hai. Sí pinta. que tiene, Sabedes sí. quen dá mala vibra? O Córdoba, porque leva Tamén. xa aproveitando para falar un poquiño O do partido de partido contra o Córdoba do martes 8 da tarde en Riazor, levaba por la seis derrotas consecutivas, recibe o viernes de Dolores, que aparte se chama así porque busquei ao Mirandés, e precisamente Dolores foi o que levou, porque iba 2-0 gañando. Está en su prime. Empátalle o colista 2-2 con dous goles de Carlitos Fernández e gracias porque lle anulan un Y terceiro gracias que lo tengo en la fantasy. que era o hat-trick A Carlitos. Milimétrico. milimétrico, Fora de xogo milimétrico. e sería o 2-3. É verdad que logo o Córdoba ten dous palos para marcar o 3-2, pero bueno, moi mala dinámica. Seis derrotas consecutivas, empata contra o Mirandés despois de ir gañando 2-0 e ven a Riazor, aínda así, a min Te da respeto. Era optimista, pero dame moitísimo respeto, xa non solo pola dinámica destes equipos de claro, cando xogan contra o Depor, estes equipos que veñen mal sempre non la lían, no. É polo propio Córdoba, por como é o Córdoba, a min parece un equipo son rivales con mal encaixe que po me Depor. encaixa moi mal con este Deportivo. O Sporting deixou xogar moito ao Depor e No. creo que é o mellor que lle pode pasar a este Depor, o Córdoba é todo o contrario. O tema que ven con baixas o Córdoba, porque Sí, bueno, pero bueno. Trilli No volve a no non vuelve a poder ver a Riazor, lesionouse, Non veu co Valladolid tampouco, ahora co Córdoba. Claro, lesionouse Adilson tamén o outro día xa pa temporada. Bueno, teñen as baixas de Requena, que a mí encantoume na primeira Sí, moi bo volta. xogador. Está De feito, ata que non pon a Villares aí a cubrilo. Exacto. Tamén Fomellén, o sea, ten problemas, no centro do campo, bueno, veremos. Eu o que pasa é que penso como a ti, unha polo encaixe e outra porque calquer equipo no que estea Carracedo e xogue contra o Depor, eu creo, eu vexo unha reencarnación entre Overmars, Robben, Dembélé e Carracedo contra o Depor. Ese pa min é o Sí, meu top sempre 5 xoga de ben. extremos, top 5 de extremos da historia son estes. Entonces, si no, a mí paréceme que son equipos, son é o típico equipo que lle dá como o Depor pereza, sabes? Son equipos como moi dinámicos, que te os estresan equipos que moito. estresan. Sabes, o Depor é como, joder. Quero xogar lento, quero xogar ao meu ritmo, quero ter control e é todo o contrario ao Sí. Córdoba. De feito, na ida gañas no Arcángel nesa racha de 5 victorias casi inexplicables, pero pa mí foi un partido nefasto foi do Depor. dos peores partidos do Moi Depor malo. na primeira volta, Bueno, probablemente. Pois quizás é o momento de dar un pau encima da mesa. Bueno, Quizás Ojalá. no, lo va a ser. Vale. Esta semana, Claro esta semana máis seis. E despois o Málaga, que é un pouco tres cuartas partes do o mismo. mismo. El Pero bueno, Málaga sí xa que no. falaremos. Temos No podcast, temos E así, podcast o chicos, miércoles para A energía de Lucía solo dura pa un partido. Despois xa veremos. No, yo he dicho más seis esta semana. Como máis seis? 6 de 6. Bueno, claro, é que Lucía, claro, quedan días finales, vamos a ascender. Ah, Es que daros jalamos, cuenta jalamos todo. de que el sábado quedan 8 partidos. Sí, a partir do Nada, sábado. A partir do sábado ás 9 van quedar Recoñecemos que ahora na redacción abaixo Lucía xa estaba a punto de chamar ao médico por taquicardia. Es que lo tengo tan claro este año. O sea, el problema es que lo tengo tan claro que confío Igual hai que tanto, chamar ao psiquiatra se non pasa, ¿no? confío tanto que como no pase, es que va a pasar, o sea, que no pasa nada, no contemplemos esa opción. No, pero es que si no, yo bueno, Ponte as gafas e sueña. Exacto. Con esto todo es posible. Bueno, clarísimo. Lo veo clarísimo. Bueno, venga. Gol de Mario Soriano. 46 Pa ascender. minutos al final. No, estuvo nada falta- mal. Ay, temos que perdón, sí, falar- por Dios, el femenino y el Fabril. Jolín. Y el... Ah, no. Que encima ganaron os dous. Sí. El Vale, Fabril. pois Ojo, Fabril, eh. El Fabril sí que nos va a hacer celebrar. Primeiro A ver, o Fabril, eh. basicamente. Espera, di lo tuyo. A falta de Nsongo. Bueno, es Ndongo. Espera, vamos falar do femenino rápido. O femenino ganou o Eibar, encaixou super rápido, pero Fíxose temos un Depor masculino, ¿no? Sí, bueno, remediouno antes, porque aos 3 minutos de encaixar Espe Pizarro, bueno, inventouse unha maravilla de remate, Mm. ao alcance de creo que moi poucas xogadoras en Liga F, inventouse un remate de espuela pa facer o empate e Olaya meteu despois xusto antes do descanso o 2-1, así quedou o partido. É verdad que non foi o mellor partido do femenino, pero bueno, refleja un pouco a capacidade que ten agora o equipo de sobre todo a nivel mental, de non virse abaixo a pesar de encaixar rápido. E era un rival directo, ademais. É un rival directo, están a un punto de certificar de forma matemática a salvación, pero bueno, Bueno, sí. Va, sí. está Está prácticamente feita porque hai dous equipos Que no. Que no, directamente que no. E o Fabril ganoulle 3-0 ao Atlético Astorga. Que barbaridade. Teñen moi claro, teñen a mira posta en Primeira Federación e vamos. Que barbaridade de temporada. Que barbaridade de temporada. Sí. Coas Levando baixas. 17 partidos llevan, Efectivamente, o sea, sin perder. Creo que é un pouco o reflejo deste Fabril, que lle viñeron moitos contratempos e cando ti apuntas tan alto, bueno, aínda que o objetivo principal non era o ascenso, pero vai pasando a temporada e xa te das conta Home, de claro, que a ver. Hai que recalcular Pero en claro, algún ser capaz de poñerte a esos, de opoñerte a esos contratempos cando o teu objetivo é ascender a Primeira Federación. Bueno, y el otro día que no tenía ni a Nájera, ni a Nájera, O outro día non Noé. estaban Nájera Nin nin Noé. Nájera Nin Noé Bil, Bil, que claro, probablemente que ya nos te imaginas, hemos te imaginas olvidado, un once ideal do Fabril e os tres son titulares. Claro, claro. Pero non estaban nin Nájera nin Noé, encima no medio faltaba Manu Ferreiro, que Sí, se lesionou sí. pa toda a temporada, e Garrido, o sea, Claro, claro. estabas xusto, xustísimo. E aínda E aún así, así. fas un partido super completo, non sufres en ningún momento contra un Astorga que viña, ahora vou falar de memoria, pero creo que levaba Catro victorias Teño nos últimos seis cinco, xornadas de algo así, perder. ou algo así. Sí. Que Creo que xa cinco ou seis Mira, xornadas teño sin aquí a perder. clasificación. Está ahora mismo Astorga noveno, é dicir, si gañase en Abegondo poñíase a tiro de playoff Efectivamente. e levaba victoria, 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 empate e esta derrota do Exacto. Fabril ahora, máis 7 puntos co Oviedo Vetusta, co segundo clasificado o Fabril, a falta de 15. 15 por xogar. O playoff xa é casi virtual, seguro xa, o Depor Fabril vai xogar playoff sí ou sí. Ganando os partidos da casa. E Sí, ganando está casi partidos da feito. casa estás. A ver se ahora non lle pesa un pouquiño porque son un equipo responsabilidade. novo, como o típico que lle pasa aos tenistas, no? De Sí, de teño cerrar o tres partido. puntos de partido, hai que pechalo. Hai que Hai que cerralo. pechalo. Pero bueno, Eu creo que se non lle pesou xa. Sí, e sobre todo que o calendario que fixeras ti aí das últimas Sí. jornadas, o Oviedo aínda ten que ir a Gimnástica. Exacto, sí. No, a Sí. ver, o Fabril evidentemente ten un moi de cara. Claro. Bueno. Pero bueno, veremos. Bueno, vamos a falo. Paso a paso. Paso a paso. Partido a partido. Quiteime o peso de encima, que vouno contar, eu sempre que facía o Fabril esta temporada, Gafe. Non gañaba. Mira que o Fabril ganou partidos esta temporada, pois eu nunca fixe unha victoria ao Fabril, pero este fin de semana quiteime o peso de encima. Bueno, pues ahí está el Fabril como un tiro. Sí. Pues nada, mañana tenemos partido a las 8 en Riazor, nos vemos el miércoles otra vez ahí. Iba a decir en un podcast ya de los nuestros más largos, pero llevamos 50 minutos hablando, así que un podcast más el miércoles, pero mirad este igualmente. Y nada, feliz Semana Santa a todo el mundo, me voy a recuperar mi estampita de Villares. Aprovechando.